Moitas gracias, señor presidente. Boa tarde, señoras diputadas e señores diputados. Señor Val, o Grupo Popular presentou unha emenda de sustitución que hai coincidencias. Nós coincidimos plenamente na súa iniciativa no punto 2 e no punto 3 en garantir un apoio orzamentario á marca de calidade e en que esta poida sumar máis produtores. É algo que xa está facendo o Goberno de Galicia, como non vamos a coincidir. E tamén temos enormes discrepancias en relación, sobre todo, ás consecuencias e ao alcance da sentencia a que vostede facía referencia. E nós, desde o Grupo Parlamentario Popular, xa lles dixémoslles fai poucos días que vostedes xugaban ao despiste. Xugaban ao despiste porque nin esta é unha sentencia que vai a contra da Xunta de Galicia, que é o que pretenden vostedes dicir, como queren crear esa opinión pública, nin desplega efectos xerais, pois só vincula as partes, por unha parte, a unha empresa particular e, por outra parte, ao Consello Regulador do Mexillón. Nin crea xurisprudencia, porque esta só pode xurdir con efectos puros do Supremo. E nós, desde o Grupo Parlamentario Popular e desde o Goberno de Galicia tamén, non vamos a aceptar o que o Partido Socialista e outras forzas da oposición nos están pedindo. Porque vostedes, dunha forma temeraria e dunha forma irresponsable, están pedindo nada máis e nada menos que deixemos fora a maioría do mexillón galego. Porque vostede no punto 1 está pedindo que o 86% do mexillón que hoxe producimos en Galicia, que é igual de galego que o que ten a denominación de orixe, non podamos comercializalo. Iso é o que está pedindo. Iso é o que está pedindo, porque a sentencia non vincula a Xunta de Galicia para nada, vincula a unha empresa particular e ao Consello Regulador. E por eso, vostedes o único que teñen que facer é deixar de dividir o sector. Deixen de promover fórmulas como as que promoveron cando estuveron no goberno bipartito, aquelas fórmulas tan periglosas como foi aquele invento de Pladimega, que hoxe aínda hai produtores que siguen pagando sancións millonarias e a conserva igual. Vostedes, o único que lles pasou ao Partido Socialista é que sempre, en tema de mexillón, sempre tuveron mal aconsellados. E penso que hoxe igual, porque creo que o sigue aconsellando a mesma persona que aconsellaba no ano 2005, cando era 2005, 2006, 2007, 2008. E non dubin que a Xunta é garantía total de loita contra o fraude. Deulle os datos fai poucos días o director xeral de Pesca na Comisión Octava. E, efectivamente, vostede reconoceu que había un decreto, o decreto 124/2010, que recolle que para que un produto se etiquete como galego, a materia prima ten que ser galega. E a elaboración ten que realizarse en Galicia. E pode dicir que a Xunta de Galicia está vigilante a eso, e os datos xa lle deu. E se falamos de importacións, que vostedes falan de importacións, e virá o señor Rodas falar de importacións, teño que dicir que os datos oficiais, non os datos que dicen vostedes, os datos oficiais dicen que hoxe se importa un 76% menos de mexillón que cando gobernaba o bipartito. Un 76% menos de mexillón que cando gobernaba o bipartito. Os datos oficiais, non os que vostedes manexan. E non faigan creer vostedes que non se está apoiando o Consello Regulador do Mexillón, porque, miren, recibeu axudas por riba da media do que reciben outros consellos de denominación de orixe. Solo no ano 2015, e ten vostede malos datos, 31.000 euros para o seu funcionamento. E solo no ano 2015, a última campaña de promoción costou preto de 1 millón de euros. Recibeu o 40% total do gasto para a promoción de todas as DOPs agroalimentarias de Galicia. O 40% total do gasto. E claro que queremos que a marca de calidad funcione. Claro que queremos que esa marca de calidad funcione. Pero para sumar, nosotros dudamos que a mellor forma sexa a forza, impoñerse por sentencias xudiciais. E nós defendemos a DOP. Pero como non vamos defender o Grupo Popular e o Goberno de Galicia a DOP se fomos nós que a puñamos en marcha? Como non a vamos a defender? Fomos nós que a puñamos en marcha. Xa lle din os datos o outro día, xa vexo que estaba despistado vostede na comisión. Fomos nós que a puñamos en marcha. Pero non podemos esquecer que hoxe o regulamento da DOP está tumbado pola xusticia.
Está tumbado pola xusticia, dúas sentencias. E non podemos esquecer que en Europa siguen duvidando que pode ser certificado 1 millón en conserva. E deso podería falar un ilustre diputado desta Cámara, que era eurodiputado, e foi el quen interpelou no... Silencio, por favor. Silencio. E foi el que fixo as preguntas no Parlamento Europeo e vostede, dúbido, depois do que dixo aquí, que houbera coñecido ou que coñezca a resposta. Está ben que o señor Fajardo non a coñezca, porque eu sei que non a coñece. Remate, por favor. Vostede, que foi un alto cargo da Consellería de Pesca, que tuvo responsabilidades nesa Consellería, cando menos debía coñecer. O señor Fajardo non. Piranos aquí falar de todo menos de misión. Gracias, señor Balseiro.